¿dónde se metería? ¡Ay! Perdeme, señorita. Yo me voy a tener que ir a usted. Sí, sí, estuve. ¿Es usted el señor? Coello, llámame señor Coello, que llegó tarde a la fiesta. ¡Qué prisa! ¡Una fiesta de no aniversario! Por casualidade, hoxe non será o teu non aniversario? Pois sí. Oh, é increíble! Cantas posibilidades hai de que hoxe sexa o teu non aniversario? Pero... por que estás tan triste nun día tan especial como hoxe? Estou porque perdi un obra de teatro e preciso atopar outra para esta noite. O senón, a malvada bruxa do norte vai dominar a imaginación da xente e me vai convertir en sapo. Bueno, ser sapo non está tan mal. Pasas o día de poza en poza comendo moscas e unha vidorra. Non me gustan as moscas. Mira, non tenes que marchar, prima, non sei que unha cousa. Dime, amigo. Soa como, non sei, como a porquiño.
Realmente chamome Sir Edward Johnson, James Lancaster III. Veño dunha longa estirpe de comodores da súa majestade. Sí, que querías, nena? Necesitaba topar un nome de teatro para esta noite. Por casualidade non terá ninguno. Ah, o teatro! Feliz aquel visitado polas musas. Shakespeare, Góngora, Quevedo... sí, o teatro. Pois non teño ninguna, pero teño esto. É unha idea para tres de accesorios, pero lle faltan os personaxes e unha historia onde misturalo todo. Ah, pois eso xa o teño. Grazas. Moi ben, pois toma. Sí, ao final conseguímolo e temos unha obra de